Pois volvemos a abrir aquí os micrófonos da SER. Oye, que aquí pasa de todo en un momentiño. Que na publicidade, aparte de falar a micro pechado e decir algunhas cousas que ás veces a micro aberto non decimos, é que aquí en un minutiño nos chegou unha bandexa de pasteles. Amigo, é que iso que nos queren moito, Chema. Eu creo que sí. Ahora xa nos traen. Pero eu creo que é máis doce a persoa que os trouxo que incluso o agasallo. Mira, eu como estou vou a moitos medios, terei que renegociar o contrato. Temos que renegociar o contrato, pero puxéronos a boca dulce. Ahora non podemos dicir, Bueno, vamos a cousas así xa un pouco máis formais. É dicir, esta intervención que fai Manolo, é dicir, desde logo exixiría ao grupo de goberno do Partido Popular da parte do grupo de goberno do Partido Popular a coalición a decir si é verdade, porque outro día Pepe o escoitei, decía primeiro que era un camión do lixo. E camión do lixo ou é un camión que se lle presta da Diputación para facer un acto a un partido político, porque iso é grave. Entón terá que decirlo isto. Despois hai o aspecto que ten que ver co cambio das actividades deportivas que estaban previstas. Aí hai unha controversia, parece ser que hai uns whatsapps que falan de que iso é así, que pais de deportistas máis novos pois chamaron. E depois hai unha cuestión moi sinxela, é dicir, parece ser que se fixo algunha iniciativa diante das federacións para cambiar esas actividades. Pois, se non é verdade, eu simplemente transmito isto. Se é así, se se pediron cambio de actividades, se realmente se utilizou en este caso un camión que non é municipal, aí están as probas, nas fotos, vale? Entón é unha cousa que exixe unha explicación. Sí, é unha explicación pública. E por tanto, que se diga claramente. Máis que unha explicación, igual unhas disculpas. No, pero tamén, Tato, hai que mirar que tú viches as fotos. Tato, eu estou de acordo que a disculpa si que pode facer. Ora, hai unha tendencia non podes utilizar os medios públicos con un fin privado, eso sabemos todos. Pero hai unha tendencia moi recurrente a que o Partido Popular utiliza as institucións. Sí, vale, xa. Eso vai no ADN, non? Pero como é operandi, como é. Pero volvendo ao tema e cambiando a outra parte do goberno, o Partido Socialista, insisto. Non que me extraña, Cheme, que o Partido Socialista non abriu a boca, non dixo nada de nada. Estou esperando. Igual tamén botei en falta, díxeno aquí fora de micro, igual hai mil e pico personas foron. Igual as pistas, pois, poñendo un tapete ou algunha forma, porque eu creo que a ver, solo foi unha tarde, pero creo que non foi un porque ali dicían que desde o Benres, pero desde o Benres hai unha foto, que eu teño esa foto onde un maquinillo estaba subindo, non sei se estaba arranxando pa pista, claro que non favorece nada unha pista deportiva que haxa 1000 persoas con calzado que non é apropiado para estar, pero bueno, despois fora disto creo que repito, igual certo arrepentimento si hai de haber, igual se volve a producir igual non o teñen outra vez nesa administración. Xa non me meto na cuestión puramente de manexo. Igual tamén non tiñan outra alternativa, podía ser iso, temos que tamén plantexar iso. Bueno, pero iso non, perdona, iso non vale como excusa. Non é óbice, non é excusa, vale. Se non podes facer algo é como no, despois a utilización, a ver, o que non se pode, non se pode. No, o tema da utilización dos medios públicos, vale. Leva máis de 2 meses anunciando esta romería. No, bueno, pero o cambio foi... Vale, perdón, pero tú sei que tes unha planificación, podes dicir, bueno, ese pasa, hai que ter un plan B, hai que ter un plan B. Bueno, plan B, o pabellón. Claro, o plan B, claro, como están gobernando, dixe, isto é nuestro, me lo como, me lo uso e ya está. Punto, se teño que modificar horario, modifico, non pasa nada. A ver, tema. Quero dicir, para rematar o tema, sacándolle ferro o asunto de a utilización do espacio público, eu creo que hai que facilitalo, sexa o PP, sexa calquera. Se mañán ven vos, habrá que deixarlo tamén. De acordo? Pero eu, o que non pode ser é un medio de comunicación, que non era este precisamente, donde diz que era todo mentira, que non se fixe unha utilización de recursos públicos, parece ser que sí, que queda está contrastado, que o camión non era un camión de recollida de lixo, inda que fora, era un camión extramunicipal, é dicir, supramunicipal, era a Diputación, pero a Diputación non é exclusivamente do Carballiño, non? Bueno, entón é un uso partidario. Pero por que digo isto? Porque o tenente alcalde e o alcalde en funcións, pois dixo que era mentira. Xinda por riba, se, digamos, se acredita... Vou te enseñar a foto, mira, este é un camión de que? Este é un camión, a ver... Este é un camión de lixo, non? Este é un camión de lixo, sí. Isto era o que estaba outro día...
no pabellón. Sí, que está rotulado diferente. Como dixo Manolo, que unha patata e unha silla. Sí, aí tes. Bueno, pues entonces que non nos tomen de coña. Vale. Entonces le reitero a quen dixo eso, que non me tomes de coña. Eso é un camión para meter a peros de labranza. A ver, Ana quiere comentar algo. Ana. No, yo quiero preguntar, ellos deben de saber, ¿no? Yo como asociación quiero realizar un evento en el mismo sitio. ¿Cuánta antelación necesito pedírsela al concello para que me digan si puedo o no puedo realizar un evento ahí? Porque me imagino que ellos ahora realizaron un evento, yo como asociación también tengo el mismo derecho de poder realizar. Pero ¿cuánto plazo tengo para pedir ese sitio? No sé si ustedes sepan. Depende da xenda que teñan dos actos que teñan programados, comprendes o que claro, en todo caso, si hai algunha actividade xa che dirían que non. Creo que son, se non mal estou informado, creo que son con 7 días de antelación. Bueno, no, e en todo caso, porque mira, eu acórdome, por exemplo, pasa moitas veces co auditorio, non? Que algunha actividade que é habitual se ten que cambiar porque hai unha actividade destas que son puntuales, non? Pois por decir algo, ven un día unha actividade teatral e resulta que coincide coa película de cine, entonces ou se move ou se é inexcusable, pois se move o cine. Non sei a antelación, pero bueno, a ver, está claro que a xilidade esta foi producida porque, bueno, estás gobernando, tes esa posibilidade. Bien, de acordo, estamos de acordo, pero creo que foi un erro, para min dixeno do primeiro momento. Eu creo que foi un erro, hai que ser moi estrito e riguroso nestas cuestións. E recoñecelo en vez de... No, é recoñecelo. Honra reconocerlo. Claro, e non pasa nada. É que eu teño aquí os WhatsApp que están chegando. Buenos días, que tal? El entreno de hoy queda suspendido. A otro día en el club me avisa que el Paco Chao no estaba disponible ya que el concello lo va a utilizar para una comida. Mañana de política o algo así. Despois xa teño outro, perdonad por volver a cambiar el horario, pero nos acaban de avisar el concejal de deportes que mañana no podemos usar el Paco Chao. Estos son WhatsApp que me mandan a mí. Bueno, pues entonces terá a persona aludida salir dicindo que o que pasou. Tamén vos digo unha cousa, decía Manuel Nogueira unha cousa que me parece importante. Eu tamén voto de menos que este tipo de críticas que se fan a través de WhatsApps que non haxa tamén por parte dos pais e das nais, en este caso si están afectadas, usuarios, que salgan eles a decilo, porque aquí todo se critica polo baixo. Hai que ter tamén, porque pasa con todo, mira, co tema do conservatorio pasou recentemente que só era a AMPA que criticaba a través do seu directivo, pero os pais e nais tamén terían algo que decir, e públicamente polo menos non decían. Claro, sanidade, sabedes o que pasou coa sanidade, que a plataforma se acabou desmotivando e chegou un momento en que todos nos queixamos da sanidade, pero non hai forza. De bares sabes que falamos moito. Claro, é o que vou. É a condición humana. Bueno, é a condición humana, está así. Pero é unha pena porque claro, logo ven o que di Chema, que parece que aquí somos os malos porque criticamos, pero estamos trasladando o que nos di. Como sei que somos a voz do veciño, porque a xente non quere criticar porque pensa que despois a mellor vai haber consecuencias. Que yo toman a mal, que nos conocemos todos, este se enfada. É igual que o fagan, e din, bueno, pois que o fagan os políticos, para eso están. No, é unha forma de botar a pelota. E os tertulianos que temos bolo, non? Sí, os tertulianos non temos. A ver, nós estamos tamén por encima do ben e do mal. No, pero me refiero que tamén a veces non lles gusta o que decimos, pero aguantamos. Pero tú sabes a xente moitas veces di porque igual temos represalias por o que poda ocurrir, e é certo. Ou conozco estas cuestións, pero bueno, a ver, a mí non me do prendas mañán para aplaudir calquer cousa. Pero eu, mira, sabes o que voto en falta? Eu voto en falta moito menos dentro dos políticos, é dicir, crítica. Sí, autocrítica, sí, efectivamente. Si me equivoquei, digo, simplemente, mira, equivoqueime, pois mira, igual non foi o procedimento axeitado, cometimos isterro, non volverá a acontecer. José Castro ten unha tendencia a pedir disculpas moi a menudo, sempre nos plenos se di, igual o fixemos mal, igual o facemos mal e a xente non lle gusta, o di moitas veces. Mira, moitas veces creo que hai ser nesas casos hai que ser honesto e dicir, pois mira, pois igual nos equivocamos neste caso. Si volverá a acontecer, igual o procedimento pois pasou isto, pois a climatoloxía foi a que foi, e tuvemos que facer isto de última hora a toda presa e pero recoñecelo, non pasa nada. Bueno, somos humanos. Quero rematar o tema. É dicir, sí, que rematamos a tertulia, veña. Dos outros, é dicir, que
a utilización do pabellón a mí non me parece mal, pero a utilización de medios externos, claro, é dicir, sí que sí, e hai que, e como, porque insisto aquí, porque se dixo en outro medio de comunicación por parte do teniente alcalde que non era así. É dicir, un camión de lixo ten unha percepción de todo o mundo. O que estaba aquí non era un camión de lixo, por lo tanto, unha utilización perversa de recursos públicos supramunicipales. Segundo, o tema do que pasou aquí, que agora xa emplazo ao propio Partido Socialista. Hai unha cuestión que se chama cortesía institucional. Tú que non podes vir aquí a un pabellón donde é municipal, que resulta que faz un acto que non é estrictamente de campaña electoral, e vir aquí e criticas al Partido Socialista ou ao Bloque. Bien, a despotricar. Vamos a ver, Chema, isto, si a eles lles parece ben, a nós tamén nos importa nada. E a mí non me importa nada. Ahora ben, e agora non estou xa cebándome na crítica no particular, me estou dicindo que pasa co Partido Socialista, que non haxa ninguén que diga, oiga, non nos veña a insultar aquí, que polo ben do Carballiño estamos gobernando xuntos. E entón non o dixo ninguén. Chema, es por el bien de Carballiño. Bueno, sí, silencio absoluto por parte do pero Partido entonces Social. Volvemos, e xa non estou dicindo exclusivamente de a responsabilidade. Bueno, as frases estas que dixo, si as que as dixo, non sei, o señor Tellado vai pa parroquia que estaba escoitando ali. Vale, de acordo, que despois se magnifica todo. No, pero é chamativo ese silencio. Non o dixen eu, que a mellor que é cortesía institucional. E hai unha cuestión que é a seguinte, hai marcos e marcos para falar de cosas dese tipo. Entonces eu digo, con independencia que aquí que están, que se besen los dos, é dicir, non hai ninguén no Partido Socialista que poda decir, oiga, non nos veña a insultar aquí. Pero ese mesmo coco de Lugo, Chema, poño o grito no ceo, os dous soy en Lugo e aquí gobernamos por el. Veña, unha fraseciña para concluir, veña. Nada, o que dicimos que il saliu venres nun medio de comunicación, e o lunes volveu salir outra vez que estábamos que non eran así, pero despois se dixo, bueno, si só se cambiou un partido que foi porque foi pa Maside. Pero aquí teñen, supoño que podrá chamar mesmo que chamaron estes dous veciños agora en este momento, podrá chamar alguén do Concello a desmentirnos. Estou esperando esa chamada. Bueno, eu quero rematar que as preguntas que nos fixo o amigo Manuel Nogueira, que foron cando e como si se van comezar o tema dos microasfaltados, que ao mellor cambiaron de opinión, que é posible. Pero se fixeron unha pregunta e dixo despois da Semana Santa. No, pero volveremos a preguntar. Sí que é importante, e despois a segunda, lógicamente, o tema das líneas. Las líneas de... É importante que non se demoren demasiado o Concello. Eu creo que están esperando para ter conta cos pés, que teñas conta que a partir de creo que che van hasta a faltar os pés, xa verás. Rematamos, veña, 2 da tarde xa, graciñas. E agradecer os pastéis. Sobre todo a persoa que non los trouxo. Moitas grazas a esta persoa que pasou aquí rapidamente na pausa publicitaria e nos deixou unhos pasteliños. Pois veña, a comer pasteles, graciñas. Grazas. Ahora.